Por aí, ó. Moi bons días, familia. Que tal estamos? Ei! Acouga porque teño unha tremenda de receita hoxe. Sempre digo tremenda, sempre... Teño que cambiar o termo este de tremenda. Increíble. Sí, increíble pasta con que? Cunha salsa cremosa de coliflor que de flipar. O sea, pasta que non vai levar lácteos, non vai levar leite, nata, nin queixo, nin yogur, nin historias, que podría ser, que vai ser, polo tanto, un pouco máis, menos pesada, posiblemente, e que vai estar igual de untuosa, de cremosa, de rezumenta, de maravillosa. E, ademais, vai con migas de chourizo, así que, ollo piollo, empezamos xa. Vou falando dos ingredientes, veña. Temos por aquí Radiatori, pasta. Neste momento é unha pasta un pouco extraña, verdad? Así como con unhas formiñas. Espectacular, con todas esas formas para que colla ben desa salsa cremosa que imos facer. Vale, temos tamén aquí unhas rebandas de pan para esas migas. Temos un pouco de chourizo, algo de allo para darlle sabor, un pouco de mostaza de Dijon, que tamén lle vai dar un toque a esa coliflor, a veces un pouco insípida se coce demais ou cualquier cousa, bueno, ahora falaremos tamén diso. Temos aquí unhas anchoas para seguir potenciando esa salsa e que quede todo increíble e un chisquiño de perexil. Pasta cremosa de coliflor, O sea, a pasta non é de coliflor, ollo, piollo, non. A pasta é pasta de trigo, pero leva unha cremiña aquí de flipar. Moi bons días, Lidia, como estás? Ben, sempre contenta de estar no Estachivo. Oh, contenta algo máis, porque igual non levas ti hoxe brilli. Ai, bueno, non é moito o meu estilo, pero como estamos na tele, xa sabes que aquí hai que... O meu estilo sería ir sempre do mesmo color, o primeiro que pille, cómodo, e... Cal é o teu color? E con sorte peinome. Bueno, non é tanto. Cal é o color favorito? O verde, Verde? seguramente, sí. Vale, verde. Quédache moi ben o granate e o vermello. Sí, sei no. Quédache ben! Pero non me gusta, o sea, pero sí, cando me poño cousas vermellas digo, mira que me queda, pero non me vexo como moi chamativo para mí, non me gusta. Bueno, sí que é certo que din que o vermello como que tira a atención, non? Claro. Incluso Que non me gusta. Creo que hai unha historia que os seguros dos coches vermellos son máis caros. É como pintar os beizos de vermello, que vexo a outras persoas e digo, mira que ben lle queda. Mira que ben lle queda. Bueno, pero... Eso pasa a mí con moitas cousas, A mí non me en plan, gusta. con roupa, ou con historias tal, mira, mira eses pantalós, de calquer maneira, en plan, son, imagina, medio flojiños, en plan, con bolsillos, un pouco así, de pirata, que se acordo, espera. Había unha vez, non é un conto, parece, empeza como un conto, pero non é un conto. Empezáramos a levar, que tiña eu? 16 anos, 15 anos. Empezamos a levar os pantalós piratas. Pero piratas. Sí, Piratas. Non estes que se levan agora de moda que enseñando o tal. Xusto por debaixo do xeo. Vale, exactamente. Uns piratas de verdad. Mira que me gustan os piratas, mira que ben lle quedan a Carliños, mira que ben lle quedan a outro, mira. E puxen eu uns... Parecía un jalo. En serio, un jalo aí destes repoludos cunhas perniñas de alambre, así, ping, ali postas, e digo, non pode ser. E mira que me... intenta por un lado, intenta polo outro. Así polo brao, ainda empecé así cunhas chancliñas e tal, porque eu quería ir á moda, pero non era capaz, que eu son presumido, moito. E ela, Lidia, ainda que di que non, tamén o é. Bueno, vamos deixar o brilli, vamos falar as e vamos facer unha cousa que che vai gustar. Hoxe non vamos a empregar lácteos e vamos a empregar unha proteína animal. Vamos a meter despois un pouco de chourizo, pero poderíase poñer calquera outra cousa. De feito, estiven mirando e teño moitas ganas de cociñar con tofu. O tofu afumado, en concreto, dalle un sabor ben interesante, porque o tofu normal hai que botarlle algo para darlle sabor, pero o afumado xa ten... Un día destes imos nas casas dar unha reviravolta e deschimpar do salón, da cociña onde estedes, se estades no bar tamén, que hai xente que nos vai do bar, Moitas xente. Bueno, pois ides pegar un chimpo co tofu, porque eu non teño nin idea, pero a mí xa me dixo varias veces e tal, eu, sabes que vou escollendo así de Lidia esas cousas, e digo, vamos meter tofu. Mira, bueno, vamos a empezar cunha cousa. Vou a coller esta fermosura, A coliflor é unha cousa moi de veganos, agora din, porque fan... Por qué? Porque faime moita gracia, porque chuletón
de coliflor. E por que non é rebanda de coliflor? Xa está. Por que lle queremos chamar... Eu non son partidaria de poñerlle nome. Sí, Biches? en eso estou de acordo. Falo deso, non? Destas modas que se están a facer de porque vas a pintalo con soia para que quede medio moreniño, vamos a facer un tal... Mira, unha coliflor ao forno especiada é a cousa máis maravillosa do mundo. Digo cho eu que me encanta a carne, que me gusta todo. A coliflor é brutal. Non é un chuletón, é unha coliflor. Non ten que pretender ser algo, non? A que non? Porque xa é algo. É que é tal cual. Parece un pouco complexo de ser, non? Do que non son. Exactamente. É máis, é unha cousa que creo que é un pouco para como convencernos de que estamos comendo carne. Non estamos comendo carne, que estamos non hai que substituir a carne, que hai cousas que son xa interesantes per se, non quere decir que teñamos que darlle o nome de algo que non é e pretende ser. Totalmente de acordo. De feito, eu ca coliflor, que moitas veces aquí en Galicia a coliflor faise, por certo, hoxe, estas rebandadas, mira, aquí, quero que vexades unha cousa. Vou quitar isto por aquí, a ver se ensinamos ben, que collo a David, e senón, aquí está Pitu hoxe tamén que nos pode ver. Aí ves como unha historia así un pouco máis amarela, non? Sí. É un pouco máis fibrosa, quitamos esa parte. Vale, simplemente esa parte, por aí. Pero outro, vou non meter igual, porque é comida. E porque isto, como vai ser unha crema, ímolo triturar absolutamente todo. Eu creo que con unha pouquiña máis, han de chegar tamén para esta ración de pasta. Mira, esta vou na deixar así. Isto como a pizza de base que se emprega coliflor. Ponme por aí. Non temos por que chamarlle pizza. Quero dicir, podémoslo facer así, pero sí. pode ser, unha tortiña de coliflor ou... A min valeríame tamén. Bueno, en ese caso a pizza é que parece que se parece moito, pero o de chuletón, é que non sei, non o acabo de pillar, que me dá absolutamente igual. Igual que cando falo eu de arroz de coliflor, non? O arroz de tal. Non é arroz. O que pasa é que cando rilas nersa, que é unha receita así como moi bonita tamén de tal, a min gusta moito de feito, é relala que quede como arroz. Bueno, é un pouco tamén lenguaxe. O cuscús de coliflor, que tamén se chama. O cuscús tamén, exactamente. Vale, agora vou coller un par de allos. Por que collémolo allo e imos facer hoxe? Podíamolo tamén empregar de outra maneira, pero a veces fala máis xente de que repite o allo, non? Se o coces, o allo deixa de repetir. Unha cocción longa, sí. Exactamente. Queda máis suave. Vale, entonces neste caso vai dar o aroma, vale, menos bravo, evidentemente. Mirad este allo que valía por 3. Se imos facer así, paca, metémolo aí. E todo isto, o que imos facer é agora cocelo un anaquiño. Que vamos facer logo? Pois despois de cocer nesa propia auga que imos reservar, porque aquí vería tamén unha historia. Se temos unha crema de coliflor que poderíamos perfectamente despois emulsionar, que vamos a emulsionar con aceite, con un chisco de lácteo, con unha nata, con atona, podería ser perfectamente tamén. Pero hoxe non quero meter nada deso para que vexamos. E isto está constatado porque esta pasta xa fixen eu na casa. E a miña rapaciña, a miña rula, Sandriña, dixo que lle encanta o queixo, dixo, non o boto de menos. É que falta de recursos. Mira, moita xente, cando comento de botarlle verduras á pasta, é como, é que verduras lle boto á pasta? Non máis alá dos cogomelos, que mellor está un pouco máis normalizado. Pois este é un xeito de substituir, non? Outro tipo de cremas máis graxas, pues, ou para xente que non poda tomar lácteos polo que sexa. Exactamente, que tamén a veces pasa. Pero, ademais, estamos engadindo un aporte de verduras a unha receita de pasta. Totalmente de acordo. Pois neste caso, o que estamos a facer é o que di exactamente Lidia. Aportar esa verdura en forma de crema, que ademais despois vai quedar como, mira, como unha bechamel. Acórdate, porque despois o que imos facer nós é con a propia auga da cocción e non con nata ni con leite, neste caso, imos a emulsionar eso. Por lo tanto, depende da cantidade que lle botemos de auga, evidentemente, pois vai ser nunha textura da outra. Allo, todo para aquí. De feito, acordádevos, unha cousa que vos vou dicir agora, importantísima, neste auga vou cocer a pasta tamén. Vale? Que isto é unha cousa que tal. Sí, porque temos unha auga fervendo, cun pouco de sabor a allo e a coliflor, ímola tirar para despois empezar a ferver outra vez auga para meter a pasta. Non ten sentido ningún, non? Pois neste caso, nós non imos facer. E ademais, a coliflor así triturada senta mellor, que a moita xente que a coliflor dentro das crucíferas producelle moitos gases, non? Bueno, pois triturada, bueno, en xeral, todas as verduras trituradas van nos a sentar mellor a nivel digestivo que enteiras. Recordo que fai xa uns capítulos, episodios, fai unhas receitas, dame igual como lle chamedes, está chegou, falabas de que tamén cando se trituraba como que a propia estructura cambiaba, non? É un pouco por iso, non? Que estamos a falar. É como dar predixerido o alimento. Vale, aí o temos. E se temos algún problema digestivo polo que sexa, pois vamos a facilitar esa digestión, dando os alimentos cociñados en lugar de crus, ou triturados. Ou triturado. A min pásame co humus, xa cho dixera. A min o garabanzo parece que me quere resultar pesado, e de repente tomo humus e eu estou increíblemente ben. O sea, digo, mira, maravilloso. Vale, vamos a facer outra cousa. Veña, seguimos nos con esta
estas falcatruadas. Recordade que, ademais, porque parece en plan, está facendo unha salsiña ca coliflor, despois vai quedar así como medio... Unha coliflor, cando se fai cun bacallao, acompaña increíble. Pero hoxe, que imos acompañala cun pouquichiño desa mostaza que lle vai subir o sabor, e imos facer un truco que vos vai esbourar a cabeza, que é quentar un pouco esas anchoas para despois machacalas e meterse aí. Por qué? Porque se quente, como con as especias, parece que levanta un pouco tamén os aromas. E como non vamos facer co allo, imos facer con isto. Polo de agora, o que vou facer eu é un pouquichiño de ruido destas cousas, en que igual vamos facer isto por aquí. Porque vou facer unhas migas, vale? Isto saliu dunha idea así ben fácil, porque as migas xa as fixemos aquí tamén no Tachebó, pero, pois, hai que remollalo, o pan, hai que tal. Isto é unha especie de panco, vale? O panco non é outra cousa, ti sabes perfectamente o que é, pero é un rebozado. É un rebozado que é japonés, vale, xaponés, pero que pasa? Que o que fan é, normalmente, eles con pan blanquiño sen codia, eu non vou a tirar a codia por isto, porque además o pan galego, sinto moito japonés. Sinto moito que fagades un sushi increíble, que tenedes uns cortes de peixe maravilloso, que todo sea unha auténtica trangallada. Pero o pan galego é o pan galego. E o peixe galego é o peixe galego. Como que non? Entón, o que vou facer eu a ir facendo unhas miguiñas. Para isto... Para que son as migas? O sea, que na receita van na salsa ou que van? Non, pois encántame pregunta, vale? Porque así tamén vamos falando na casa tal. Non, o que vou facer, o que vou empregar é como un topping, que moitas veces está agora de moda tal, é como unha segunda elaboración para poñer por riba desa pasta. Se pensamos un pouco, hoxe, pasta curta, porque creo que vai moito mellor para ese tipo de elaboracións. Ainda nunca na miña vida vin pasta así, parecen vermes. Vale, sabes o bonito desa pasta que falaba antes? Os recovecos. Porque como ten tanto recoveco, vai collendo, queda toda a pasta por aí. Entón, ti colles un, e ainda que non quixeras, estás aí, papando toda esa coliflor. E o que che iba a dicir, o que vou facer é relar un pouco este pan, vale, vou non quedar fiño, pero que non sea o pan relado de toda a vida tan moito, que pese como cachiños, e vou acabar de tostar, de deshidratar, pan do día anterior moito mellor. Hai trucos, vou baixar un pouco aquí o lume, hai trucos para isto, porque, por exemplo, tes un pan que queres facer esta elaboración que teño, e o pan está ainda un pouco blandiño demais, deixalo a deshidratar un pouco, a 50-60 grados no forno, un anaquiño mentras vas a tal, e tamén o deshidratas, e valería perfectamente, vale? Neste caso, eu vou facer así a tandadas, igual, eso non creo que aprecie, vale? Porque pode levarla para ali sen problema ningún. Para botarlle algo tomar a media mañá. Ai, amiga, sabes ti pouco. E o que vou facer é cortar previamente así como en anaquiños e ir botando aí para facer despois as migas. Migas que vou acabar de tostar no propio aceite do chourizo. Ti sabías que o pan do día anterior ten un índice glicémico máis baixo? Quere dicir que leva menos o azúcar en sangue que o do día. Sabíao, porque xa o falache un día comigo. Como me mola esta frase que é de moi de famoso, verdad? Detrás de cámaras. Detrás de cámaras falamos moitas cousas. Gustalle. Dale, pero contallo a xente, por favor. Bueno, é un matiz, é sutil, pero sobre todo para as persoas que teñen diabetes, pois pode ser interesante saber estas cousiñas. Hai un proceso que se chama retrogradación do amidón, que é un proceso, pois, o mesmo proceso de endurecemento do pan, pois cristaliza parte dese amidón, fai que non se absorba, non se dixira. Polo tanto, non eleva o azúcar en sangue tan rápido. É o que se chama amidón resistente, que ademais é alimento para microbiota, eses bichiños, microorganismos que temos no intestino, pois comen dese tipo de fibra. É que falamos moitas veces ca pataca, non? Que pode ser o mesmo, vale, xa. Todos os alimentos que son ricos en amidón, que sufren un proceso de quentamento e despois arrefrían, pois xérase amidón resistente. Neste caso, pois no pan do día anterior xa ten máis proporción de amidón resistente. Vale. O sea, que estaríamos a falar de que é máis digestivo. No, é menos digestivo, é menos digerible. Vale, pero leva menos a glicemia. É mellor para esos bichiños que temos que alimentan. Mira, pareceme ben eso que dis. A ver. De feito, cada alimento ten un uso final, non? Pois, por exemplo, nos podemos dicir a pasta branca é mala. Pois depende para quen, depende con que me compares, non? Pois, por exemplo, se eu vou a facer exercicio, pois vaime ben tomar a pasta branca antes, porque é de fácil digestión, mellor digestión, non? E aporta enerxía. Ten sentido. Pero a integral vaime mellor, por exemplo, si teño diabetes ou teño que buscar un efecto saciante. Porque non queremos, vale, perfecto. Ou a branca vaime mellor si teño problemas digestivos, porque a vou a digerir mellor. Vale, pois isto, co pan duro, vai a ser menos digestivo.
que isto só é para persoas que teñan problemas digestivos, Vale. non pasa nada, que con un estómago sano non pasa nada, non? Pero eleva menos a glicemia. Vale, elevamos a glicemia e o que dixeches antes, esos cristaliños fan de alimento desas bacterias que tamén son da tal da flora, que tamén é interesante para a xente que hai que cuidar todo, amigos? Absolutamente todo. Perfecto, pois o que facemos nós agora é un chisclichasqui de nada, para que? Para que iso acabe de cocer, que lle quedan 5 minutos, non queremos sobrecocer tampouco a tal. Hai trucos, como poñer un pouco de vinagre, algo tal, pero nós, hoxe... Para que non cheire. Para que non cheire, pero, hoxe, é verdad, cheira dunha forma que non sabe, isto é certo. E nós quedamos con ruido, para facer estas migas, e de seguido, voltar aquí. Chisclichasqui, e estamos. E veña que vamos! A xogar ao tenis. Terei moito me gusta, Son malísimo. O tenis, o pádel, todo deporte, Sí. de raqueta, non é... Gústame. Mo soy malo. Ui, pero moi malo, Escoita, non sabes canto. Mira, un segundiño de nada, un chisco de lume por aquí e miro que imos facer rapidamente. Isto é simplemente para darlle unha argallada ben bonita a isto. Xa verás. A estas anchuiñas que teño por aquí. Pouco se usan aquí as anchoas. Pois mira que son unha cousa increíble para min. Mira, un pouquinho de aceite que teñen, xa van ir por aí, así, ese pouco aceite. Vou empregar, por exemplo, esta máis esta. Non teño que leválas todas, as outras vou xa pon unha tapiña, así. A mí xa dá moito sabor con pouca cantidade. Máis que tal, isto para despois un pouco de queixo, se queremos, ou calquera historia, vale? Un chisquiño de aceite. Teño xa, acabo de poñer outra vez a ferver eso mentras estaba tal. Mira, coliflor, por certo, puntiño. A que non ule? No, nada. Eu creo que hai unha cocción, se non te pasas ca cocción, creo que é moito que te pasas ca cocción, entonces ule máis. Mirade, os allos aí termando como perfectamente tal, pero xa son marmeladiña, mira, rompen perfectos. Isto está para pasta, vale, para esa crema. E agora, mentras eso se vai levantando, o que fago eu é coller aquí un aparello que teño maravilloso, porque esta pasta son 8 minutos. Entón, teñen que ir para aquí. Esa mesma historia. Antes dixen, hai que botarlle sal á auga, non pasa nada, voulle botar sal despois, vale? E con iso, agora vou truqueando canto sal quero na miña crema. Eso sí, aquí, pa dentro. Aquí, arriba de todo, e imos botar xa eses radiatori que temos por aí. Como se chaman? Radiatori. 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 Nome de ninja ou algo así. Pois máis ou menos, aí isto empeza a remexer, perfecto. Pa dentro, sempre lle fago a primeira remexida así, vale? Que vayan tendo esa propia auga que esta ten cebola, xa ten ese pouquichiño de, como se chama, de sabor de coliflor tamén, que se poñan. Mira, isto non ten moito sentido facelo, non? Así que vamos poñelo por aquí. E agora, collo un garfo, mirad aquí, empezo a darlle unha subiada, unha pasta, apagamos xa, non fai falla, mira que lle pasa. Que isto moitas veces que se di, pero como? Queda así, sí. Non ten absolutamente nada máis que o sabor todo desfaixe. Fais unha crema como un paté e témolo agora a feitiño de todo. Mirade, poñemos por aquí, apastamos. Pasta feita, vale? E casi me mancho tamén. É que mancha bastante. Non, porque salpica un pouco, mira como vai deixando a tixola, pero eso dá un pouco igual. Agora nós imos con outro. Lume, outra vez. Mirade, isto xa veredes para que? Iro ter moi claro. Cólleme o chouriciño ese, por favor. Que maravilla. Que maravilla, porque temos que cortalo rapidamente. Así, uns bilisquiños. Que ao final é case o único aporte graxo que ten a receita. Que moitas veces descartamos alimentos pensando este ten moita graxa, este ten un pouco moito desto, moito do outro. Pois depende da cantidade que leve na receta, non? É algo que pode dar moito sabor. Evidente, pois que isto vai darlle un toqueciño de nada, porque ao final é un topping e ti elixes canto lle queres botar, que é unha cousa importante, porque de repente eu quero comer a pasta, pero non quero comer o chourizo, non vai xuntos. O sea, podes facer eso, non hai problema ningún. Vale, o que quero eu é facer isto, vale? Que quede ben pequeniño, xa veredes. E vou uno, por agora non lle vou botar aceite, por qué? Porque quero tamén, o que che dicía antes, que vaya facendo, pois con esa propia graxa, non empregar un pouco máis, xa teño graxa do chourizo, acabamos de dicilo, e metemos isto por aquí, que eu sempre digo o mesmo, un chourizo galego. Pero bueno, se polo que sexa, pois non nos senta ben o chourizo ou queremos reducir a aporte graxa, pois poderíamos cambiarlo por chamón, por exemplo. Por chamón. Ou versión vegana polo tofu afumado. Por tofu, váleme perfectamente. Por uns chícharos. Que máis me dá? A pasta xa está medio feita. Aquí en realidade o que estamos dándolle é un toque. Que pasa? Que eu, moitos bocatas. Pan galego, chourizo galego, moitos bocatas papei eu. Sabes, o típico bocata, ti non comías ese de manteiga con azucre? Nunca na vida. Non. Non me gustou, ademais, non me gusta. Non, son de non, deso, mirade. Eu recordo aínda galletas
untadas en manteiga con azúcar, que ahora penso e digo... Ti es la arpeira. No, facía máis. No, Sí. Non era así, era como algo que se facía no meu entorno. Fai tempo, bueno, isto é como costumes, ti que estás na nutrición metida sabes como vai cambiando absolutamente todo. Falábase moi ben das margarinas e tal, agora xa parece que non se fala tan ben tamén, non? Tamén había a típica papilla, recordo, de galleta María con zume de laranxa e plátano, todo machucado para merendar. Pero son palabras maiores, Lidia. Bueno, claro. Aí xa estamos falando de cousas ricas de verdad, No, pero recordo ser maior, que decir, non ser un bebé, sabes? Sí. Decir, tomar eso para merenda. Home, como que non? Escoita, eu non llo digades a ninguén, por favor, isto que non saia daqui do Estachebo, Eu, con 16, 17, 18 e 19, porque estaba na universidade, de vez en cando, ainda almorzaba papillas. Por que non? Das de Nestlé, destas movidas, en plan, das tal, Sei de xente que vai a Portugal a mercar unha papilla específica que non se vende aquí. Bueno, pues entonces... Adultos. Están máis todos Falando, que a min, adultos, vale. Como que non? Que brutal como estaba iso. Vale, limpamos un pouco esta tábua dese chouriciño, que mira como está ese pemento, e non vamos a darlle máis que unha subiada, como vos dixen, cun chisco agora desa graxa, mirade, cousa sinxela, perfecto, e facemos esta salteadiña. Mirade que agora ven o truco. Temos que remexer o que vos dixen. Ese pouco chourizo vai para aquí, vale? Mirade, aí. E o que vou facer é coller esta lingua, xa non tal, e meto o chorizo xa. Ese fritillo, aí está. Maravilloso. Que ademais a metade da graxa xa solta na tixola. E sabes onde vai esta graxa, non? A ver, para onde? Sabes onde vai esta graxa? Porque ti pensarás que vou tirar esta graxa. Vai ca coliflor. Non. No, con que? Pras migas! Porque agora, baixo lume, eso sí, boto un pouquichiño máis de aceitiño, vale? De feito, vale, o que vou facer é apagar directamente. Por qué? Porque, mirade, agora, esas migas a que estamos a falar, relando ese pan, As típicas migas con chourizo, pues, van a enchoupar e o que Co aceite quero de chourizo. é que empecen a... Mira. Que cousa maravillosa. Vale, un chisco máis de lume. E agora a tostar. Aquí. Trinkli. Cólleme o robot, que vamos a empezar nós con outra cousa. Mirade que estas migas son visto non visto, Empezas a facer tal, colles un chisco de pan, na propia graxa do chourizo, vas metendo, ese chourizo xa deixou sabor, despois imos unificar absolutamente todo, e isto sí que é un topping. Por fin a xente en Galicia está pensando, por fin un cociñeiro que fai un topping de verdad. Tanta cremiña por aí. Chourizo con pan. Toma aí, unhas miguiñas que se van acabando de tostar. Isto vai quedar increíble. falta porque... o queixo e marmelo e xa faz o topping galego por excelencia. Sabes o que ten isto? Que quedan tan crocantes que vai dar moita turxencia, vale? Entonces, tamén é interesante. Vale, aquí, o que facemos nós é coller... Bueno, xa camao, Mira, así, directamente, xa camao. Imos meter aquí a nosa coliflor. Viña, aí. Imos empregar... E os allos teñen que ir todos, perfecto. Mira como che vai a historia. Aí, ese allo tamén por aquí. Colle toda, colle, viña. Perfecto. Mira como afiamos, de cantidades tamén. Veña, mira agora como vai. Porque tiña esa pasta que acabo de facer, vale? Mirade como quedou cando enfría. A pasta da... mirade, das anchoas. Crocante. Mira. Isto é sabor puro. Sabes que era un anchoa. Sabes o que lle pon a xente tamén? Miso. Vale? O miso dá moitísimo sabor, moitísimo. Mirade isto, cuidado, Porque agora sí que apago. Ole, están no seu punto. Deixamos isto por aquí, vale? E xa van directamente para o chourizo. Porque xa están crocantiñas, a ver se non se me caen por fora, se non fago o tolamio. Eso é. Mira. Porque se caime o pan agora, moi mal. Aquí remexemos. Vale, listo por aí. Calisto, fora tamén. E agora, mostaza, por favor. Perfecto. Esa anchoa que lle puxemos. Perfecto. Unha boa. Aparte, unha crema moi interesante e nutricional, que botamos de peixe azul e mostaza, que Peixe azul. unha semente e Unha verdura. semente, mostaza. E agora, como que non, mirade, collo e a propia auga da cocción que vos dixen antes a todos, vai por aquí. Vale? Esta xa ten algo de sal, porque estaba cocendo a pasta quedanlle agora exactamente 2 minutiños, así que nós quedamos relando, vale? Triturando esta auténtica crema, vale? Despois imos poñendo un pouco como che vai a historia.
Está ruxindo aí, cunha gota de auga ou calquera historia. Mira o que facemos. Poñemos por aquí, facemos a nosa historia e chisquilichasqui para ter isto todo emulsionado. A pasta cocida, as migas, empezamos a remexer e a xogar. Pois veña que xa estamos, Lidia. Mira, xente botándolle nata, e nos aquí nos tachevos somos outro nivel, botándolle coliflor. Auténtica maravilla. Mirad aquí o que fago. Vale, wok, lume, calorciño do bonito, un chisquiño de aceite. Xa está, fora. Auga da cottura, que lle chaman os italianos. Agua de cocción do allo, da propia coliflor e da propia pasta. Vale? Agora, mirade, isto queima un pouco, pois tes as maus como min. Bonitas. Se a pasta está perfecta, vai pasar isto. Está soltiña, vale? Importante. Mirade, ración, parece ben esta? Sí? Parece estupendo. Veña, unha perxiña máis. Ala, aí che vai. Limpamos maus. Rápidamente. Mira que cousa tan xinxela aí. Un chisquiño desa auga. Empezad a escoitar, vale? Outro pouquiño máis. Sempre acabamos o último minuto da cocción da pasta ca propia auga, vale? Está como un minuto menos e empezamos. E agora, aquí, pementa. Pementa, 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 dándolle ben. Isto quedalle increíble. Tamén son os gustos, vale? Pero temos xa a nosa coliflor, a nosa crema perfectamente posta. Deixamos esa pementiña por aí, damoslle unha subiada. Se non o sabíades, corrixín de sal fai un momento. Isto hai que corrixir na propia cocción, inda que a auga estivera sen sal. Non hai problema ningún, porque podese botarlle despois. E botas a que che dé a gana a ti. Que importante. Eso por aquí e agora... Quero que vexades isto. Xa probou, Aquí a Fenómeno xa probou. Mirade que textura. Por favor, mirade isto. E din por aquí... É que parece nata. Como? Nata, bechameliña, calquer cousa. A esbourar. Vale. Aquí empezamos a acabar de amalgamar o que che dixen. Si ou non, é unha crema, é unha pasta, é algo que che aparece directamente unha especie de bechamel, que che dixen, si ou non? Parece tal cual. Aí acabamos de xuntar absolutamente todo, damos un toque e mirade como está isto, porque, claro, se sabíamos que o noso topping hoxe era outra tolemia, mirade aí. Empezamos a remexer. Ese chouriciño, ese todo. E o que non quero é botalo aquí. Por qué? Porque quero que quede crocante, claro, que non humedeza. Así que, pouco de perexil, afiamos, chisquilichasqui e de seguido emplatando esta pasta que xa pagamos e lambendo. Veña, home! Pois mira que mesturar anchoa con chourizo é difícil, Hoxe cociñamos pasta con salsa de coliflor e migas de chourizo. Comezamos cocendo a coliflor xunto cuns dentes de allo ata o punto perfecto. Ao mesmo tempo que picamos unhas rebandas de pan do día anterior e reservamos. Por outra banda, na mesma auga da coliflor cocemos a pasta o tempo que indica o fabricante e mentres engadimos as anchoas a unha tixola esmagando ata conseguir unha boa pasta. Chega o momento de picar o chourizo en cadradiños pequenos para rustrir uns intres, aproveitando a súa graxa para botar o pan e tostar ata facer unhas migas. Agora toca triturar a coliflor xa cocida cuns dentes de allo, un chisco de auga da súa cocción, unha cullerada de mostazo ao gusto e a pasta de anchoas ata conseguir a textura desexada, que engadiremos a un wok xunto coa pasta, dándolle uns meneos de muñeca para acabar empratando coas migas de chourizo e o perexil picado por riba. Así que prepárate que comeza a papatoria. E toma aí, pastas en queixo, pero con crema, con bechamel, pero de coliflor. Vamos a probar. Si, isto valo probar e vas flipar. Escoita na casa ti. Cunha coliflor facemos unha crema. Cocemos un pouco de pasta. Esa crema, un pouco de anchoa, de mostaza, o que queiras meterlle de aromático. E unhas migas, que son o truco de todo, crocantes, de chourizo e pan donte. E flipas, que a pasta non está che bo. Aburiño! Que lle quedan ben as migas, Ai, amiga.